O cerco ao tabaco estreítase. Coa nova lei, os vapeadores e os cigarros tradicionais equipáranse. Non se poderá fumar en espazos públicos como terrazas ou marquesiñas e regulas a prohibición do seu consumo en menores con multas de ata 600 euros. Si está prohibido. Prohibido fumar. Hoxe, no termómetro. Prohibido que hablen nuestros corazones. 1:07, seguimos aquí en directo no termómetro. Este é un tema controvertido. Onte lle daba luz verde o Consello de Ministros a este de momento ante proxecto de lei que non pasa desapercibido na rúa, vexan. Perfecto, la verdad que moi bien. Ben, non sei, a min molestame máis que outra cosa a xente que fuma. Non me parece moi ben, pero tampouco me parece mal. Moléstame un pouco porque parece que estamos un pouco clasificados. Respiras o fume do tabaco que é desagradable. Hai xente que non lle gusta que lle fumen encima. Ti eres usuaria de vapeador? Sí, está tamén moi comprobado que é igual de perxudicial. Al menos a mí me molesta mucho más el humo y el olor, y el vapeador no tanto. Ao restringir tamén afastas un pouco que as persoas máis novas tamén accedan a eles. Saben que hai opinións para todos os gustos porque este anteproxecto podería cambiar e moito, Bernardo, a actual lei antitabaco. Sí, imos resumir as medidas máis salientables, esas novidades para que a xente saiba na casa, porque tras máis de 20 anos en grandes modificacións, o Goberno efectivamente dá luz verde a un novo anteproxecto que modifica a norma actual. Ampliaránse zonas nas que está prohibido fumar, inclúense novos produtos e sancións aos proxenitores dos menores que fumen, que consuman tabaco, posto que ata o de agora só estaba prohibida a venda e a entrega de tabaco a menores. Atendan, onde estará prohibido fumar? Pois en prácticamente todos os espazos públicos. Na rúa poderase fumar sempre que non teñas alo menos a 15 metros un centro sanitario, un centro educativo ou un centro social. Tampouco pode haber un parque infantil, ninguna zona cultural ou deportiva, como pode ser unha piscina. E que pasa na hostalería? Xa non se poderá fumar baixo ningunha circunstancia, nin en terrazas, nin tampouco en lugares que celebren espectáculos ou concertos ao aire libre. Tampouco nos vehículos de uso laboral, nas paradas de bus, nin nas plataformas do tren. Sobre os novos produtos que entran na prohibición están os vapeadores, os cigarros electrónicos e as bolsas de nicotina. As sancións por incumplir a norma irán dos 100 aos 600.000 euros. As leves, que van dos 100 aos 600 euros. Por exemplo, se un menor fuma ou vapea, unha multa que deberán asumir os seus pais, os seus proxenitores ou titores legais, ata as moi graves de 10.000 euros a 600.000, como pode ser toda forma de publicidade, patrocinio e promoción que quedarán totalmente prohibidas. A nivel autonómico, Galicia xa fora pioneira ao prohibir a venda de vapeadores e bebidas enerxéticas a menores de 18 anos, equiparando estes aparellos ao tabaco en canto a riscos e ampliando tamén os espazos libres de fume. E remato cun par de datos. A OMS, a Organización Mundial da Saúde, sinala que por cada 10% que se aumente o prezo do tabaco, un 4% dos fumadores deixan de facelo, deixan de fumar, e 140 persoas morren cada día en España por causas relacionadas co tabaquismo, que tamén está detrás do 30% dos tumores. Sen dúbida, por iso queremos preguntarlle, grazas Bernardo por todas estas aclaracións, en primeiro lugar, porque claro, hai algúns destes puntos deste anteproxecto que son polémicos, pero como nos dicía agora Bernardo, do que non hai dúbida, temos xa do outro lado a un neumólogo, a Rafael Vázquez. Que tal, doutor? Moi bons días. Creo que xa, bueno, hai como un quórum neses efectos nocivos do tabaco, pero sí é verdad que resulta sorprendente que neste anteproxecto pois se equiparen, non, os efectos nocivos do tabaco convencional para entendernos co tabaco electrónico. É tan perigoso? Bos días. Efectivamente é perigoso. Non estamos falando de que se equipare exactamente, non sabemos con seguridade si o efecto sobre a saúde é exactamente o mismo do tabaco convencional ou estas formas de consumo de tabaco como que xa falastes, non? Pois o cigarrillo electrónico, as bolsas de nicotina, o tabaco sin fume, etc. Pero sabemos que é perxudicial para a saúde e probablemente
no futuro próximo ou no futuro menos próximo, pois iremos descubrindo novos problemas relacionados co consumo destas sustancias e a saúde. Efectivamente, non son sustancias inocuas, levamos moito tempo, estamos contentos, levamos moito tempo intentando que se equipare, polo menos legislativamente, o tabaco e estas outras formas de consumo. Claro, porque que provocan os vapeadores que están tan de moda entre os novos e que este anteproxecto pois se proíbe, non, o consumo en menores? Que efectos ten nos nosos pulmóns, no noso organismo? Bueno, estamos falando dunha serie de produtos non solamente do que chamamos cigarrillo electrónico ou vapeadores, non? Hai outros tipo de consumo de tabaco que forma parte tamén destas prohibicións, desta nova lei, e cada un deles pois ten problemas diferentes. Pero o que sí sabemos con seguridade de todos eles é que son perxudiciais para a saúde, en maior ou menor grado. Todos teñen demostrado, hai estudos, temos evidencia científica de problemas relacionados ca saúde principalmente respiratoria, pero en todos ou en casi todos eles encontramos sustancias que se inhalan, porque o que realmente estamos facendo é inhalando un aerosol que contén sustancias tóxicas, algunhas delas canceríxenas, igual que as sustancias do tabaco convencional, me refiro, sí é certo que poden estar en concentracións diferentes, pero non sabemos si esa diferencia de concentración afecta en menor grado ou en maior grado a problemas. Ademais, está demostrado que algunhas sustancias que atopamos neses aerosoles deses produtos non nos atopamos no tabaco convencional ou atopámonos en cifras menores. Por tanto, pensamos que nun futuro próximo, xa agora temos algunhas evidencias, pero cada vez tenemos máis evidencias do problema que supón para a saúde. Canto antes ataquemos o consumo destas sustancias ou dificultemos o acceso a esas sustancias, pois estaremos mellorando a saúde da poboación. Pois moitísimas grazas, doutor, por atender a chamada do termómetro e aclararnos estas dúbidas. Grazas. Gracias. Bueno, pois está claro que hai un consenso na comunidade científica